Os axóuxeres. A punto. Imos xogar a unir os puntos. Poñémolo un, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Pois veña logo. Empezamos dendo 1 ata o 2. Imos aló. Ben feito. Agora do 2 ao 3. Moi ben. Do 3 ao 4. Perfecto. Agora do 4 ao... Ei, que vas mal, borra iso. Agora sí, a modiño. Do 5 ao 6. Así. Do 6 ao 7. Do 7 ao 8. Moi ben. Do 8 ao 9. Ben feito. Do 9 ao 10. Xa estamos rematando. Do 10, imos outra vez ata o 1. Moi ben. É unha estrela, como as estreliñas do ceo. As estrelas. Os axóuxeres. Pon a orella. Que é iso? Será un camión? Non, como vai ser un camión? Será un burro daquela. Non, tampouco é un burro. Entón que será? Un porco? Un porco? Non, home, non, é outro animal. A ver logo, que animal é? Cal vai ser? Está ladrando. E o animal que ladra é o can. Xa o sabía. Can. E agora, isto que é? Un neno chorando. Non. Un neno chorando, pois estamos chevos. Pois será unha moto. A ver, non é unha máquina, é un animal. Ah, xa o sei. É unha ovella. Non é unha ovella. Ti si que és unha ovella. Vale, réndome. Se o sabes, dío. Claro que o sei. É un gato miañando. Claro, sí. Gato. Os axóuxeres. Corta e debuxa. Para este xogo necesitamos unha toalla de cor verde, 2 baetas de cor branca, unha bufanda amarela. E fannos falta tamén 1, 2, 3 e 4 garfos. Un gorro de cor rosa, unha culler e outra culler, fío negro, un paraugas de papel partido pola metade, un roliño amarelo e un cordón vermello. E tamén un rotulador negro e 2 boliñas de ping-pong. Antes de empezar, pintamos as boliñas. E ademais, cortamos un anaco de cordón. Primeiro, coa toalla e a bufanda, facemos un campo. Poñémoslle a erva. Despois, cunha baeta, facémolo corpo. E co gorro, a cara. Poñémola outra baeta para rematar a cabeza e cos 4 garfos facemos 1, 2, 3 e 4 patas. E coas 2 culleres poñemos unha orella e logo a outra orella. Coas 2 boliñas de ping-pong pintadas
colocamos un ollo e despois o outro ollo. Co anaco de cordón vermello facemos a boca. E agora, cos dous anacos do paraugas de papel, facemos as ás. E para rematar, co roliño e o fío, facemos o corpo. E xa temos unha ovella e unha abella. Lúa. Que ves? Que ves aquí? Sí, é un paxaro. E sabes dicir que paxaro é? É unha gaivota. Unha ave das zonas costeiras de plumaxe branca e gris. Seguro que estás canso de vela nas praias, nos portos, onde os barcos, seguindo moi de preto o que fan os mariñeiros. Pero seguro que non te decataches de que no seu corpo podemos atopar as letras que forman o seu nome. Non o crees? Pois atende. Para facer o máis sinxelo, imoslle pedir que durante un anaquiño estea moi quieta. Grazas, amiguiña. Agora, imos debuxar a súa silueta. Temos que atopar as letras que lle faltan do nome e que ten agochadas no corpo. A que se che parece o peteiro? Pode ser un V. Sí, xa temos a primeira letra. Ímola poñer no sitio. Agora imos buscar o T. En que parte do corpo pode ter agochado? Miradelle ben para as patas. E se lle damos a volta a unha delas? Aí está. Xa temos outra letra. E a outra pata, que letra pode ser? Un I. Sí, é un I. Imoslle prestar atención de novo á cara. A forma do ollo ben pode ser un O, non si? Sí. Moi ben. Pois xa só nos queda descubrir a última letra, pero para iso imoslle pedir á nosa amiguiña que se mova un pouquiño. Aí vai. Ves? As súas patas abertas forman un A. Ben feito. Xa temos o nome enteiro. Gaivota. Gaivota. Ala, amiguiña, xa podes marchar.